Administración e Xestión Pública, Campus de Pontevedra, Universidade de Vigo, e tamén ao Grupo Parlamentario Socialista, solicitando guardar un minuto de silencio e especialmente tamén por as víctimas do 11. Guardamos un minuto de silencio. Sí, evidentemente, o 11 de marzo é unha data para recordar que temos todos gravados na nosa memoria democrática. Reafirmar un principio irrenunciable do sentido democrático, que é a defensa da paz. Toca elexir tamén si ao dereito internacional, si que non se manifesta explícitamente en defensa da paz, en defensa do orden internacional, de non a guerra, esa defensa pola paz, esa aposta pola soberanía nacional, o dereito a ter unha vivenda digna. Ese dereito é de 15.000 galegos e galegas inscritos no registro de demandantes de vivenda pública. Ten os gastos de acceder a unha vivenda. O 50% das súas ganancias se van destinando. O problema non é a suma de problemas individuales. Ese problema é un problema colectivo e é un expectativas, ni van a satisfacer as expectativas dos que se están sumando a ese registro. Por eso é necesario intervir claros precios de aluguer e que permitira salir esa vivenda vacía hacia o mercado de lugar para satisfacer hoxe as necesidades e a súa mocidade non é capaz de vivir donde traballa. Mediante a aprobación desta declaración institucional. E que dato bata relato? 3.000 novas vivendas públicas en marcha. O sea, este ano estarán todas en marcha as 4.000 que en diferentes procesos, porque lóxicamente hai que construirlas, antes de que remate este ano. Entregas varias, espero que veñe vostede tamén, señora Pontón, este ano 2026. 12 proxectos de interés autonómico en 11 concellos, reducen os prazos a mitade. Desenvolvemos solo para 20.000 vivendas con protección social en colaboración público-privada nesta legislatura, 10 millóns de euros para financiar vivenda protexida sen xuros, 3 veces máis axudas a promotores que fagan vivenda protexida, protección indefinida de vivenda clasificada como pública, ata o 75% de axudas para a rehabilitación en pequenos concellos, subrogación do Instituto Galego de Vivenda solo para comprar vivenda protexida en segundas transmisións, rebaixas fiscais no imposto de transmisións en actos jurídicos documentados especialmente para a xente moza, facilitación da reforma de baixos comerciais que tanto lle fastidian a señora Pontón para dedicalos á vivenda, plan Fogar Vivo, con axudas para poñer vivendas en alquiler, con rebaixas fiscais e axudas á rehabilitación, 25% das vivendas protexidas en venda reservadas para a mocidade, 40% si en alugueiro, 4 millóns en avais hipotecarios para a xente moza, bono Emancípate de enorme éxito, este ano poñemos moita máis cantidade, alosamentos compartidos para mozos en Santiago, Vigo e Lugo, xa en proceso de execución, rematarán este ano este mesmo mes todas as convocatorias que dependen da Xunta de Galicia para a axuda de vivenda e moitísimas cousas máis que non podo decir porque non teño tempo, que vostede sabe, e a sabe lle dá exactamente igual. Estamos actuando en moitas frontes. Mire, eu vou rematar aquí, voume a Navia, unha vez máis, a unha nova licitación de vivenda. Pode vir comigo, se quere, a ver como traballa a Xunta de Galicia. Señora Pontón, invitámola, en canto veu que lle recollemos o guante, non foi xa máis. Non foi xa máis a comprobar ningunha das promocións que está facendo a Xunta de Galicia. Vostede pode vir, poderá comprobar entón o que estamos facendo, por exemplo, neste ano 2026, 500 millóns de euros adicados á vivenda. Esta mesma semana, casi 300 vivendas novas en Susán, no Concello da Coruña, o anterior casi 200 en Navia, as que imos facer o acto de licitación. Sí, o compromiso é, efectivamente, hai que construir, hai que facer outras cousas, pero construir tamén, señor Besteiro. 4.000 en 4 anos, 6.000 en 6 anos. Podíamos facer máis? Por suposto, sí. Mire, eu collín o recado de Pedro Sánchez. Si necesitan ayuda, que la pidan, dixo, nunhas circunstancias moito máis dramáticas. Pero, por suposto, debe ser que lle vale para todo. E nós pedimos ya. Dixemos que queríamos. Máis fondos económicos para intentar loitar contra a carestía de vivenda. Pero mire, sabe cantos cartos destes 500 millóns no ano 2026 para a construción de vivenda, sabe cantos cartos pon a Xunta de Galicia? 90%. Sabe canto pon Europa? 10%. Sabe canto pon o Goberno Central? Cero, señor Besteiro, cero. Mire, falaba de que donde están a política industrial da Xunta de Galicia. Voulle dar algunha cifra que creo que é importante e que demostra onde está a nosa política industrial. Índice de produción industrial subiu en Galicia un 6,5%, máis co dobre da media española. A industria galega é a terceira que máis medra en España. O emprego industrial está en máximos contados dende o ano 2010. Despois de 3 anos consecutivos, perdón, de aumento do emprego industrial, hoxe hai casi 200.000 persoas traballando neste sector en Galicia. A industria galega ten un peso no PIB por riba da media nacional. Malia as incertezas que temos, temos esas cifras de exportación, que falan moito da industria que temos. Todo isto a pesar da súa actitude. Todo isto a pesar do seu empeño en que non haxa ningún proxecto industrial para ter esa Galicia ideal, esa Galicia que vostedes presentan como bucólica, que é unha Galicia valeira onde a xente ten que emigrar. Eso é o que defende o BNG, señora Pontón. Eso é o que defende o BNG.